Valuria, o fogar das renegadas. Acabas de entrar en Valuria, o teu espazo irreverente para cuestionar a realidade desde o humor e a rebeldía. Se tes unha mente crítica que pon en dúbida o establecido, este é o teu espazo. Eu son Laura Veiga Eu son Sergio Casal. e aquí comeza Valuria, o fogar das renegadas. Un espazo de Obradoiro Digital Galego e Twitch en galego. Moi boas, benvidas ao sexto episodio de Valuria. Pois non o lestes no título, pero que o meu outfit e o do noso convidado, que debería estar oculto, vos diga xa de que vai ir este programa, ademais do título, claramente, e que hoxe imos tratar cousas moi serias, vale? Non o vou facer só. Imos ter aquí, por un lado, a Laura, como sempre, e a min mesmo. Como estás, Laura? Moi ben, Todo ben? todo Señal. ben. Antes de dar paso ao noso convidado, que vamos a ter aí conxelado, e ademais a xente que ainda non entrastes, pois non o saberedes, gustaríame que me dixeras, primeiro de todo, ti como crees que desapareceu Valuria? Porque claro, nos sacámola aquí á superficie, pero é unha sociedade que, por sorte ou por desgracia, queda nos antes da historia. Pois eu creo que te vai sorprender a resposta. Eu hai pouco li un libro que explicaba a desaparición dos dinosaurios porque eles tiñan unha alianza tecnolóxica coas formigas que acabou rota e as formigas fixeron que os dinosaurios desapareceran. Ajá. Eu creo que ademais de Valuria tiña que haber outra civilización aí. Guau. E que civilización? Xa te intriga. Non sei. Xa está aí. Vale. Pero eu creo que eran pois, persoas que desenvolveron a sociedade como a coñecemos hoxe en día e que lles interesaba que Valuria non se coñecera. Igual está un pouco conectada coa miña, porque eu creo que quen estaba conectado foi a Igrexa, que, como sucediu co ácido lisérgico dietilamida cos hippies en Estados Unidos nos 60, introduciu o licor café na sociedade de Valura e, claro, a través do licor café como elemento de control absoluto do pensamento disidente a través da inducción obligada a estados de embriaguez transitorios, pois produciu que non fora sostible a sociedade, entón veuse abaixo. Non lle vexo pan. Eu creo que podemos sumar as dúas teorías. Vale, pois así xa tedes lore, pois xa tedes lore de Valuria, así desapareciu. Pero, bueno, todos xeitos como para este tipo de historias de bullar aí a cabeza con que pasa, que non pasa, que como é a realidade, pois queremos ter unha visión máis científica, vale? Que a miña, que teño este gorro. Imos dar a benvida a unha persona moi científica, que é o noso convidado de hoxe. E a ver que tan conspiranoico anda, porque xa vemos que ten tamén o seu gorriño de señora de mandil versión aluminio preparada. Joan Amil. Valuria, patria querida, Valuria dos meus amores. Vale, ahora xa temos lore, temos himno. Genial. E ahora necesitamos saber, despois de esta performance que nos demostra a túa calidad vocal, por que te consideras un valor deste que mollar? Que é eso que che vai ser... Perdón, calidade vocal e consoante tamén, as dúas. Non me minimices, por favor. É verdade. Disculpa. Eu non son valor. Eu renego. Porque son tan renegado, non? Valuria é fogar das renegadas. Eu renego tanto que renego da propia esencia do valurismo. Da valuridade. Valuro. Non son valuro. O gran enemigo. Ostras. É a primeira persoa non valura que traemos aquí. Fuerte. Pero parece un pouco ben. Vale, non eres valuro, pero eres moitas cousas. Entón, nós moitas veces o que facemos aquí ao principio, como despois non vas poder falar máis de ti, porque isto vai ser un caos, porque é o que é este programa, é
fagas un pouco de autobombo ou se nos queres contar algo sobre ti ou queres decir algo. Isto é basicamente para que non nos pagamos o noso traballo de documentación e sexan as convidadas a que o fan. Entonces, Exactamente. tes un micro para decir algo. É o que teño que dicir de mí. Pois a ver, eu... A ver, nacín en Vigo contra a miña vontade en 1988. Non? Wow. Antes dese ano non fixen nada relevante, obviamente, porque ainda non nacera. E despois dese ano, pois curiosamente, tampouco fixen nada relevante. E aquí estamos, en Valuria, cun gorriño de papel albal. Eu creo que a trayectoria realmente foi esa. Foi non facer nada, nacer, non facer nada, Valuria con papel mental. Vale, quedámonos con eso. ¿Vale? Vámonos quedar con eso e despois vamos ver como evoluciona. Antes de seguir, porque esto é principal e básico, comentar, como sempre, como todas as semanas, al igual semanas, porque aquí vimos cando nos apetece e ya está. Obviamente non estamos nos dous aquí, con John, tamén está aí detrás o noso trasniño, xa non me acordo como estamos atrás. Ai, non me lembro. Xinzo era, non era Xinzo. Bueno, a Fran da Lobeira por aí atrás, aos mandos, e porque obviamente este espazo é posible grazas ao Obradoiro Digital Galego. Se non estades asociadas ou se non o coñecedes, e de ver a súa web que tedes por aí. E antes de comezar a falar de conspiracións, porque hoxe aquí, bueno, vais a falar de absolutamente o máis raro que vos podedes traer a cabeza, imos ver un fabuloso spot do Obradoiro Digital Galego. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Aplaudo, John, estás obligado. Vale. Bueno, eu antes de empezar, como sei que aquí todas queredes falar un pouco de conspiracións, pero eu vou romper un pouco os soños, porque eu teño ben entendido que o noso querido John, ademais de amante da ciencia, é un gran amante dos videoxogos. Entonces, como non quero falar directamente como lo típico que falaría calquera de que la Tierra es cuadrada y lo pájaro no sé qué y tal, y todo que estamos fartos de escuitar e da xente que realmente conspiranoica mal, vamos a falar de conspiración nos videoxogos. Algo así, vale? Un pouco de alguna creepypasta, é dicir, historias asociadas a videoxogos que se foron interpretando a veces como reais, como no, esa línea difusa entre a realidade e a ficción que se foron creando, vale? Imos empezar con unha que está asociada a unha das sagas que máis acompañou a nosa infancia, a infancia millennial e a de Laura tamén. Vale, escoitad esta música e decídeme que vos evoca, por favor. Cítame, Laura. Vale. Muy bien, pues esta, efectivamente, algunhas adivinaríades, é a sintonía do Pueblo Lavanda. Pueblo Lavanda dun xogo histórico que é o Pokémon da Game Boy Color, amarillo, rojo, azul. Creo que tamén salira o verde en Xapón antes de que o resto se entenderan.
se estenderan, pero como ninguén quería a Bulbasaur, pois non prosperou, efectivamente. E hai unha lenda negra asociada a esta sintonía que é o síndrome de Pueblo Lavanda de Pokémon. Así que dentro vídeo para que entendades un pouco máis que é o síndrome de Pueblo Lavanda. Vale, non se escoitaba, vamos ver se se escoita e se non explico vos eu rapidamente ou non o poñemos, vale, se non o poñemos. Vale, este señor nos estaba explicando basicamente que o que pasou foi que en verán hai moitísimos anos, non, cando saliu o xogo, non sei se foi, bueno, nos 90. 1996. 1996, gracias, John. É máis bello que a mí. É máis bello que Laura. Laura, por favor, pónteme fora. Non quero que estea Laura aquí. O marcha o marcho. Está igualmente non oímos ver. Hai unha conspiración de que non se escoita. Bueno, pois no verán do 96 resulta que Queren silenciarnos. Sí. Morreron un montón de nenos en Xapón e, ao parecer, baixo as mesmas circunstancias, se atopaban como antes de que pasaran estes procesos como moi deprimidos, con comportamentos extraños e demais, e resulta que estes nenos o nexo común que tiñan é que tiñan a Game Boy, tiñan o Pokémon e tiñan a súa partida guardada coa última ubicación no Pueblo Lavanda. E se di que esta sintonía que escoitastes inducía a esas emocións e a ese malestar que acabou facendo que os nenos acabaran chegando a isto. Despois, descubriríase algo, non sei, que a lo mejor todo isto era tal, pero sí, o sea, é curioso. Eu teño que dicir, bueno, primeiro non recoñecín a música, sí que xoguei o xogo. Bueno, na Game Boy Color non, porque eu son nena Nintendo. Pero... Pero Game Boy é de Nintendo. No, pero Nintendo DS. Por favor. A xente que chama Nintendo a Nintendo DS, a min oféndeme moito. A Nintendo é a NES, para min. A que saiu nos anos 80 co primeiro Mario. Iso para min é Nintendo. Chamar Nintendo a DS é facerme sentir bello sen necesidade. Pois vou ser máis... Pois entrega a Switch. Entrega a Switch. Eu son nena... A Switch para el partido. Eu son nena Nintendo DS Lite blanca. Ben. Concretamente. Vale, claro, que pasa? Que eu a todos os videoxogos xogo en silencio, nunca escoito as bandas sonoras porque senón non me concentro. Entón non recoñecín esta música. Me pasa tamén no Animal Crossing que teño que xogar en silencio porque se me olvida o que ia facer, en plan, eu sei que vou regar as miñas calabazas e de repente escoito a banda sonora e se me olvida. Entón, xogo en silencio a todo. Pero me parece que fixestes bastante trampa, porque a miña música non me parecía como nada creepy, o sea, realmente o que me evocaba era unha banda de nenos en plan como de infantil, tocando tambores e platillos, en plan intentando facelo ben, pero que yo estaba terriblemente mal, pero ti puxetes esa imaxe creepy, que foi o que me deu a pista de, vale, imos falar de que esta música é creepy. Teño que decir, o sea, eu teño que decir que, ao contrario, eu creo que lle fixen flaco favor, porque intentei acompañar a música, pero realmente o que fai creepy non é só a música, senón, eu creo, a ambientación do que é o Pueblo Lavanda, a Torre Pokémon, que ten o cementerio cos fantasmas dos Pokémon, as historias dos nenos, como unha historia asociada ao que é despois a música, que sí que é certo que como que non ten moita armonía, que está en determinados tonos, que fai que cando eu creo, cando ti eres neno e estás xogando a Game Boy, e ao mellor ahora, pois non tanto, pero eu, sinceramente, sí que, ainda que isto sone conspiranoico, sí que creo que os nenos dos 90 nos criamos un pouco con cousas que ahora mismo sería como... Como que estábamos menos expostos a cousas creepy ou violentas, non? Ou non? Ou ao mellor ao revés, es que non sei.
Porque eu, claro, penso como nas pelis de Disney, en Dumbo, pero estas historias de Pokémon. Dumbo é super... Claro, e é como... Claro, eu agora, por exemplo, falaba antes con Laura, e John tamén o sabe. Eu agora estou viciado a My Little Pony, a nova serie, en plan, a nova generación que ten como 2 anos. E me parece que non hai nada de eso, que como que non hai nada creepy, que todo sabe ben, que, non sei, isto é unha conspiración. Estamos criando a nenos insensibles á frustración e ao dolor. Quero ver My Little Pony que Dumbo, por certo. Normal. A resposta a tua pregunta, Ser, é non. Non tes razón. É todo o que é mentira. Pero vamos volver un segundiño a creepypasta de Pokémon. Porque hai varios datos que son fundamentais que non dixeches. Primeiro é un dato que é verdade, que o xogo saiu primeiro no Xapón. Primeiro saiu o xogo no Xapón e despois saiu en Occidente. No Xapón saíron as versións vermella e verde, despois saiu a versión azul e despois, sobre a versión azul, fixeron aquí as versións vermella e azul. En Occidente. Ben, a canción de Lavender Town, de Vila Lavanda, modificárona. É a mesma canción, pero na versión xaponesa original era lixeiramente diferente. E aí naceu a lenda, porque había certas frecuencias que tiña que eran moito máis agudas. Ese pi, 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 pi era máis agudo e máis chirriante, non? Entón, mudárono a versión oficial, claro, o que queren que pensemos, é que o modificaron porque petaba o altofalante da Game Boy e era molesto. Pero non, en realidade, é que esas frecuencias ultrasónicas inducían dores de cabeza, alucinacións e mesmo suicidios nos nenos que xogaban a iso. Son como estes audios que os pos ao revés, entón te das conta da mensaxe oculta. Alístate la Mari... De esto hablaremos despois. Sí, Del Estrada Rosa Mariña. Un pouco, sí. Unha cousa, se eu mañá vou ao cuartel general que tiña máis cerca de casa, así, con isto na cabeza, e bailo, alístate la Mari... Deixaránme entrar na María? Eu creo que mínimo sarxento. Mínimo. Sí. Sí, eu creo que como... El siguiente paso. Claro, sí. Pero vou dicir outra cousa dos xogos de Pokémon, de Lavender Town, que é que a música por si mesma se cadra a Laura, porque é insultantemente nova, non lle provoca nada, mas hai que ter en conta que iso, que como decía Ser, aí está a Torre Pokémon, está o cemiterio, está toda a historia, primeiro, de que cando chegas a esa torre non ves os Pokémon, ves fantasmas, porque están mortos os Pokémon, e ves un fantasma contra que non podes combater nin nada. Está a historia do Marowak, que está morto, que é a nai dun Cubone, que morreu, é unha historia super tétrica. E aí fora desa torre, un NPC como tantos hai no mundo real tamén, NPCs. Os de Pokémon son moi pesados, Son moi pesados. Hai un NPC que che pregunta, crees nos fantasmas? E se lle dis que non, di, tes razón, esa man branca que tes sobre o teu ombro non existe. Wow. Entón, todo iso... Por favor, quero que me desgrave todo o que ten que ver cos meus problemas asociados a este gorro gracias ao que me fixo a miña infancia audiovisual e videoxogo. Como íbamos a salir? Iso. E entón, Laura é viexove? Sí. Confirmamos. Non, é xove. Que é viexove? Somos todos. Viejoven. Vale. Vale, non me está pillando a traducción. Bueno. No. En galego, por certo, eu, que non comentei antes, son presidente dunha asociación de cousas galegueiras, en galego a palabra correcta que existe, esta diccionaria é rebella. Unha persoa rebella é unha persoa que é nova, pero ten hábitos de persoa bella. Vale, quero me acordar, porque defíneme, realmente sí que me define bastante máis do calquer outro termo. Eu son esto a partir de agora hasta o día en que... É que a min sinceramente non me parece ben, porque hai como
O sea, a mí o que me transmite reverencia. Eres dúas veces ves. Súper reverencia. Claro. Bueno, teño que dicir, eu teño outra creepypasta, pero queremos alixeirar porque vamos a falar de moitas cousas. Entón, Fillón, que eu sei que andivo investigando, sí que ten algunha creepypasta antes de pasar á seguinte sección, da que queira facer mención, pode facelo agora, e se non, pois, digo a mí. Ben, eu quero comentar moi rápido unha das miñas creepypastas favoritas. Por qué? Porque vai sobre Sonic, e Sonic non sei se o sabedes, é o meu videoxogo favorito. No xogo Sonic R hai unha creepypasta que hai unha personaxe que é o Tails Doll, que o sea, na xogo Sonic existe Tails, que é o compañeiro, que é un raposo de Sonic. Pois existe a versión en boneco posuído neste xogo de carreiras que non sei por qué, ninguén sabe por qué fixeron como personaxe xogable un Tails versión peluche maldito. Entón, ese conta a lenda que esa personaxe no xogo aparece e se a ves tamén te ve ela a ti. E se xogas contra ela e perde a partida, aparece a mensaxe "You can't run away forever". Non podes fuxir para sempre. Que malito. E finalmente, pois ese boneco aparece, sai do xogo á noite e mata as persoas que xogan ese xogo. E tendo en conta a banda sonora que ten ese xogo, que é unha banda sonora moi bonita, que hai unha canción que é Can You Feel the Sunshine? Non podes sentir a luz do sol. Pois esa música en apariencia preciosa xunto coa imaxe dese boneco maldito converteuse nun meme creepypasta moi potente. É iso. Que teñedes cuidado. cuidado. Cando me quede solo polas noites vou xogar a Sí, ese, con verdad, ese. se dan ganas. Sí, me apetece. A ese e a outro, que vou mencionar por enriba, que non me vou meter moito, pero que sí que vos convido a que se vos gustan un pouco os creepypastas, investiguedes e vexades os vídeos de YouTube, que é un asociado a un xogo da saga de Zelda, que é o Majora's Mask, que é Ben Drowned, que sería como Ben afogado. Ben é un nome, non é que veñas ti e te afogues, sino que Ben é o nome do rapaz. Eu pensaba que estaba ben afogado, non que afogara ben. Non ben afogado. Non a medias. Ben afogado quedou, pero sí. Bueno, o rollo foi que un chaval foi comprar un cartucho do Majora's Mask en Xapón, comprou un señor nun mercadillo de segunda man e advertiu como que tiña algo, que non sei que tal. Entonces, el iniciou unha partida e só lle permitía iniciar unha que xa estaba iniciada e que tiña o nome de Ben. E cando abriu a partida, empezou a salir cousas como raras no xogo. Empezaron a salir glitches, aparecíanlle voces a Link por detrás que lle decían como xa cho dixen, frases asociadas a algo de ultratumba e demais. Despois había outra vez que iba a unha tenda, falaba co da tenda e de repente ardía, e como que todos estes vídeos do que pasa no xogo, a persona que comprou o cartucho foi na subindo a YouTube con toda a historia. E a historia basicamente é que resulta que hubo un neno que se afogou e que o seu espírito quedou atrapado nese cartucho da Nintendo 64 e que se intentaba comunicar coa xente a través, neste caso, da persona que comprou o cartucho, a través do propio videoxogo, ese que quedou guardado ben, que non se podía borrar. E están os vídeos da persona que foi creando esa creepypasta. Unha cousa que sempre como que me chama a atención cando se fala destas cousas é que os fantasmas se comunican fatal. O sea... Era a través dun cartucho da Nintendo 64. Claro, quero dicir, como se estaban intentando comunicar? Con voces de ultratumba que en moitos casos non se entende. E mensajes crípticos, que como... Non sei, o me sea... estás mandando un WhatsApp, claro. Claro, o sea, se estiveches vivo, igual podes saber como se comunican as persoas vivas, podes poñelo máis fácil para que... Podía ser peor, podía non mandar por seguro. Bueno, sí.
Sería pero terrible. non estades tendo unha conta que a xente non sabe comunicarse. Que a xente, quero dicir, por exemplo, poñamos, home heterobásico estándar, vai pola rúa, ve noutro lado da rúa unha muller que é atractiva físicamente e gritalle. Que pretende gritándolle? Que pretende? Que pretende? Ninguén o O sabe. mismo que pretende un ganso cando ten fame e fai. Pois un fantasma metendo medo é o equivalente a un machiño gritándolle unha muller. Pois Claro, non digamos se que sabe os o que quere. fantasmas conservan o cerebro reptiliano, por exemplo. Pues entón, que pasa? Que todos os fantasmas eran homes heterobásicos. No conservan esa parte de conexión neuronal. Cata, E a a xente que vai facer como estas investigacións paranormais, as fantasmas encenden luces e como de verdade non podes facer outra cousa que non sexa encender luces. Eso é como o demo que temos nos nosa casa. Son un pouco como a xente que vai aos zoos a tirarlle pedras aos animais en plan, muévete, haz algo. A ver, Pois estas fantasmas amortiza mi entrada. Xa, normal. en plan, fai algo. Non me encendas unha luz. Dime algo de verdad. Pois sí. Pois a verdade é que sí, cos fantasmas. Sabes quenes nos levan encendendo a luz moitas? No, pero... no, es que realmente sí que quero falar de conspiracións. O sea, quixen como negalo dentro das creepypastas, pero quero falar de conspiración. Sí, aparte teño outra fotografía. Entón podes seguir. Entón, Genial. o de non falar de conspiración ser en sí mesmo unha conspiración. Sí. Muy bien. Bueno, vexamos por onde nos leva este derroteros. Levarnos máis de 30 anos encendendo a luz e moi relacionado coas conspiracións e son os nosos queridos e amados, para algúns non, son os Simpson. O sea, tampouco vamos a entrar moito nos Simpson, pero sí que é certo que digamos que mete un pouco o mediño con este tema de que normalmente están predecindo un montón de cousas que suceden, si cadra solo por estadística, porque coa cantidad de capítulos que teñen, o raro é que non predigan cousas, non? Por exemplo, a presidencia de Trump 16 anos antes de que pasara, a compra de 20th Century Fox por Disney 20 anos antes, COVID-19, un pouco co símil do capítulo do virus de Osaka, o bosón de Higgs nunha fórmula matemática de Homer nunha pizarra, pero non se queda aí. Que máis? Aquí ven onde fío, dixes que nos encendían a luz, pero tamén apagaron nun capítulo como ocorreu. É verdad. Buah, sabedes que prediciron? Sabedes que prediciron o apagón nun capítulo do ano 2023? No que Lisa xa é bella e lle conta aos seus netos que hubo un apagón internacional que lles fixo volver a desconectarse e a tal. A ver, non é unha gran predicción, como tal, pero Pode pasar. un día máis. Sí, eu non o sabía porque eu son unha desas persoas que non é fan dos Simpson, pero... Pero todo mal, Laura, todo mal contigo, oxe, que está pasando? Bueno, ti cala que ti non eres baludo. Eu por eso metín todo para que... Pero eu vin Steven Universe por ti, sabes? Eu vin Steven Universe e tú non és capaz de ver los Simpson. Pareceme fatal. Claro, pero es que por onde empeza? Pero vin as 3 pelis de Sonic. Eso é amor incondicional. A ver, non, porque dixo as 3 como se non houvese máis e existen máis series de Sonic. Pero bueno, que se pero ponga... para mí non. Bueno, pues que saibades que eso, que para o ano 2025 tamén hubo eventos, ademais do apagón, relacionados, Simpson, un pouco, que están relacionados. Vamos co vídeo que o demostra, vale? Vale. Ajá. Vale, eu vendo este vídeo da señora Kardashian metendo un robot de Tesla na súa casa, facendo corazóns, bailando e demais,
sí que me resulta un pouco inquietante, a verdad. Mira, se está copiando, ti tamén o predices. Pero sí que non. Sí que non o pensé. Que punto medio. Bueno, pois, dame un pouco de medo polo tema este da rebelión das inteligencias artificiais e da robótica, as coñecidas leis de Asimov, que se poden romper absolutamente, e algo que os Simpson predecirían, e estamos na época perfecta para que pasen cousas como esta que vamos a ver na imaxe, que a rebelión das inteligencias artificiais, dos robots, neste caso, en Rascapiquilandia, que se viñeron arriba, tiveron un fallo nesas leis que impiden facerlle daño aos seres humanos e empezaron a cargarse a todo o mundo. Magnífico capítulo especial de Halloween que todos odiábamos. E, por outro lado, o Ultra Hogar 3000, que é un capítulo que cando saliu era como, sabes, tes unha voz na casa que che fala, que encende as cousas, que tal, e agora estamos aí, e yo con mi gorrito de conspiración digo, ¿hasta dónde vamos a parar? Porque eso acababa mal. Porque Pete se acababa enamorando de Marge, acababa intentando matar ao resto da familia e, claro, hasta que punto estamos protegidos? Non estamos, clarísimamente. O sea, que os Simpson nos están mandando unha mensaxe de que tiremos todo pola ventana, o apagón era un aviso de que se acabe a electricidade e todos volvamos aos paus e as pedras. Non vos parece? Non, Claro. iso é mentira, iso é mentira. Pues justifica tu respuesta. Iso é todo mentira. Estades comprados polo goberno. Estades comprados polo goberno... Polo único goberno que existe, o de Perro Sánchez. Todo o mundo sabe que el ten a culpa de todo isto. El ten un interruptor. El ten o botón. El no seu despacho ten o botón. Rueda, isto non sabe moita xente. Rueda non existe. Rueda é un androide. Porque... É unha rueda. Claro, vos non notades cando Rueda fala algo extraño? Non notades como unha voz moi mecánica, como que non xesticula moito, como tal? Porque é un robot, un androide. E ten uns pliegues aquí que parece como que están sellados, termosellados. Sabes? Na zona da papada. Pode ser medio reptiliano, Todo encaixa. É un robot posto aí por Perro Sánchez. O qué? Clarísimamente. Por Perro Sánchez. Claro, porque é unha estrategia para desestabilizar a Feijóo. Porque Feijóo é o único que pode gañar a Perro Sánchez. Porque Feijóo é o único que sabe a verdade. Entón, claro, é toda unha estrategia de Perro. Porque Perro ten a culpa de todo. A pandemia, foi toda unha estrategia de Perro Sánchez. John, sabes que teño as probas fehacientes de que o que dice é certo? Dalle. Porque ademais, Ferro, o que fixo en connivencia con este señor, con Rueda Mecánica, foi soltar os gaivotas. E sabedes que non son as gaivotas? Gaivotas. Bueno, aquí me vais a robar récord. Non son gaivotas, son robots. Son drones. Son drones. Todo este episodio se fixo... Contra tu voluntad. Pois agora asumes. As gaivotas extinguíronse. As gaivotas extinguíronse nos 70. No. Extinguíronse nos anos 70, sí. Eu son de Vigo, eu seino. Cando eu era pequeno non había gaivotas. Viñeron despois. Xa non existía. Eu teño que dicir que John ten un pouco de razón, sí que se equivoca un pouco coas datas, pero me parece normal, porque o sea, digamos que é unha historia moi complicada e é que é certo que a teoría de que os birds aren't real, que pensan que xurdiu en Estados Unidos, pero non, xurdiu aquí, e é que as gaivotas son robós, e que xurdiu, como non podía ser de outro xeito, no país que non sei que xurdeu aquí. Onde xurdiu aquí, vale? Explico, es que é unha teoría moi compleja. Foron exterminados, vale? Entre os 69 e os 71 e foron sustituídas por drones para vixiar a cidadanía coa excusa de preservar a cidadanía, a seguridade ciudadana.
Pedro Sánchez, como todos os presidentes deste goberno, están absolutamente informados e introduciron as gaivotas en Galicia como elemento disuasorio, en algúns casos, de, digamos, por exemplo, de xente que fala galego, por exemplo, de xente disidente e demais. Por eso dirías que, e con isto non quero dicir que estea comprando esta teoría, pero que as gaivotas de Cíes lle roban a comida a todo o mundo para que se queden illados sen comer. E para evitar, Borrando a fame. sí, eu diría que para evitar o desenvolvemento turístico de Galicia e, polo tanto, da desaceleración económica, porque Pedro Sánchez puso a rueda para eso e as gaivotas son un mecanismo. E se non me creedes, se non creedes a teoría que lanzou John... Espera, perdón. Sí. Entón, eso quere dicir que no 71 Pedro Sánchez sabía que ia chegar a rueda. Pedro Sánchez ten 200 anos. Pedro Sánchez ten 200 anos, que non nos enganar a todos. Non, leva aquí na sombra moitos anos. É perro, pero ten 7 vidas, vale. E se non nos creedes, temos un vídeo, unha proba fehaciente e definitiva de que as gaivotas son drones e robots. Dentro vídeo que para nada está feito con inteligencia artificial porque é completamente real, vale? Vale. Nos queren silenciar. Mira eses ojitos negros. Hombre, patas metálicas, ollos vermellos, non sei. Xa me diredes, se non vos convence de que estas imágenes reais de gaivotas volvendo das Cíes nos son drones, pois xa non sei que máis probas queredes. O sea, nos aquí traemos ciencia e información. A ver, se pensades ben no da comida, que fixo o goberno de Pedro Sánchez durante todo este tempo? Prohibirnos comidas, que non comamos carne, que non bebamos alcohol, quitou as comidas que teñen moitos azúcares das escolas. Estános prohibindo comer cousas. Pois as gaivotas rouban a comida porque é unha maneira máis de prohibirnos comer cousas. E non podemos chegar ao acordo de que hai... Non podemos chegar a acordos. Iso vai en contra do espírito propio das conspiracións. Ahora vamos contra ti. Pero eu creo que podemos chegar ao acordo de que estas gaivotas robot existen e están sendo utilizadas polo goberno contra a nosa vontade e contra o noso coñecemento, pero que aínda resisten grupos de gaivotas reais que están intentando destruirlas. Podemos chegar a este acordo? Iso é mentira. Buf. Non, aquí, non. Se se van dicir neste programa mentiras infundadas, eu collo marcho. Aquí nada é fundado. Nada é fundado. Non. Eu creo fielmente que hai gaivotas que están do lado do povo. Iso, en que grupo do Facebook liches iso? Se non está nun grupo do Facebook, se non está nun grupo do Facebook, non é verdade. De Telegram, se non te espía o Mark Zuckerberg. Pois no grupo no que non estás ti, porque ti estás noutro que estás lendo cousas equivocadas. Bueno, non ten ni idea do que falas. En resumo, e para que aquí prevalezca a ciencia, vale? Porque aquí as malas linguas poden decir que esas imaxes eran inteligencia artificial e... non, eran estupidez natural. Efectivamente. Pero o debate é o mismo, vale? Gaivotas, drones do Estado español, eu digo, sí. Nos anos 80 en Madrid detectaron que en Galicia ainda se falaba demasiado gallego e que a xente se organizaba demasiado sen necesidade de intermediarios, especialmente en romerías, comisións de veciños, etc. E non se podía permitir semexante nivel de autoxestión, e menos en galego. E por isto decidese meter unha peste, e así foi, esa foi a causa, os niños de gaivotas e sustituílos por paxón. Pero Sergio, as gaivotas toman peixe e os robots non comen. Falso! Non comen, o sea, non comen porque teñan fame estas gaivotas. Comen porque precisan combustible para os seus microreactores nucleares internos. Así que cando unha gaivota vos limpe un cacho de empanada, que saibades que é mantemento técnico e que non é gula, vale? Salvo as gaivotas que forman parte da resistencia. Porque xa foi predito no Simpson, que cantaban aquilo de no conquistas nada con unha empanada. É verdad? E con empanada de que?
No, o sea, ti dis que se alimentan dos robots. Pero entonces non son gaivotas de verdade, tampouco. Como van comer robots? Como van comer metal, Laura? É que non se mantén a tua teoría por ningún lado. Evolucionar para... A evolución é un invento. Non existe evolución. Eu non veño do mono. Non, a evolución é unha mentira. Non existe nada así. Os dinosaurios non existiron. A Terra ten 3.000 anos. Pues tú vou facer un clip de TikTok. Perdón, es que a veces cando se me abloja un pouco o gorro, de repente veñenme pensamentos máis científicos. Igualmente, a misión, dime. No, pero agora, non, é que agora que falas do galego, é de dicir que existe outra verdade que non se sabe sobre outra lingua falada nesta península ibérica que é o euskera, que o euskera non existe de verdade, non é unha lingua de verdade. Eu sei non porque viven ali, Cando se creou a autonomía vasca, o PNV inventou algo chamado euskera para obrigar a xente, aos funcionarios, a que tivesen que sabelo, e entón así someter os seus amigos como funcionarios. Wow. Pero, que pasa? Que a xente comezou a aprendelo de verdade. E iso non o esperaban. Entón a xente comezou a aprender e dixeron, hostia, agora que facemos? E claro, pois tiveron que botar para diante, e agora é o que se fala. Pero non. Eran eles dicindo sons así a toa. Chascarrachas, racachachas. Que ricasco. Buah, xa decía eu. Sí, claramente, e que ademais ten pinta de ser inventado. É que, a ver, por se non se parece en outra lingua. Como no indoeuropeo, máis antigo, non sei que, o sea, non teñen ni puta idea, ni siquiera. Porque non saben que contestar. Wow. Claro. Claro, a verdade por iso... é a luz tamén. Ten todo o sentido. Seguro que Pedro Sánchez está metido tamén. Se ten 200 anos... Pero Sánchez non, o que está metido é outro. O que está metido é outro. Ajá. Chiste moi sutil, perdón. Unha conspiración tamén, sabes? Sí. Me refiro, eso que estás dicindo é unha conspiración. Como sabes ti que esa persona facía eso con seus amigos que eran os que eran? Esa xente quedaba, conspiraba e expiraba. Me parece fuertísimo que viertas esta desinformación conspiranoica en un lugar tan serio. Fatal. Bueno, en resumo, con todo esto que... Yo solo sé que había nieve. Había. As neves, había. As neves. Que gran filme, As neves. Isto non é conspiración, isto é verdade. Queda mal o emplazamento, xusto aquí, igual. Pero sí. Bueno, que as neves está sitúase nun futuro distópico en que o binormativismo galego venceu. As crianzas aprenden na escola as dúas normas do galego, o galego da RAC e o reintegrado. E iso pode verse porque hai un momento en que aparece a porta da escola e pon nun lado benvidos e noutro aparece benvindos escrito galego reintegrado. Wow. E iso non sabe moita xente. Iso contou a mí Sonia Méndez, a directora, que falei con ela. E dixo, mellón, isto non sabe moita xente, pero voucho contar a ti, porque és presidente da GAL e creo que debes sabelo. Es información sensible que debes saber. Que ti estás filtrando aquí. Wow. Porque non queren que os saibades. Porque veo... Enrique Monteagudo non quere que os saibades. O actual presidente da RAC non quere que os saibades. Bueno, pues para que lle quede claro á audiencia, antes de continuar o tema das gaivotas e esta noticia que é tan xoqueante, pues que sepan que a misión destas gaivotas que ven no seu día a día é ahuyentar o turismo nas costas para reducir a riqueza e o PIB galego, observar os galegos falantes das zonas urbanas de Vigo e Coruña e detectar actividades sospeitosas relacionadas coa galleguidade como camisetas en galego, foliadas, etc. E as probas, ademais das que estades vendo agora, que me parecen xa as únicas e irreverentes que deberían formar parte do vosso imaginario, eu fago vos esta pregunta e podemos concluir aquí o debate xa porque tiro así o micro. Alguna vez vichedes en directo unha cría de gaivota? Eu sí. Esbirro de Pedro Sánchez. Pero, a ver... En cautividade. No.
Cando eu era pequena, os meus avós me levaban a ver crías de gaivotas, vendo como saían dos ovos e vendo como aprendían a voar. Que eu creo que forma parte do cariño que eu lles teño ás gaivotas. Eu creo que forman parte do entrenamiento da conspiración robótica. No. O grande engano, Como te enganaron aí, Dunha maneira, xa adoutrinada desde pequena, para que creas esas cousas. Son aves, porque ás veces aparecen en Compostela, e non ten mar, e son aves Claro. marítimas. Sobre isto, teño unha anécdota. A ver, Se viene a anécdota. a ver. Viene. Como a mí me gustan moito as gaivotas, como polo entorno no que se crían, as de verdad, non os robots, moitas veces acaban intoxicadas. Eu, cando vivía en Ribeira, sempre as acababa rescatando. E, cando estaba vivindo en Santiago, houve un día que saín correr, e cando volvín, había unha gaivota feita así boliña diante do meu portal. Entón eu dixen, esta gaivota sabía que casa tiña que vir. Igual porque yo dixeron as gaivotas robots. Que sabían O que porque era un dron. No. Con xeolocalización. Entón, a recollín, vin que efectivamente estaba intoxicada, entón, como eu me acababa de mudar, tiña unha caixa, a metín nunha caixa de mudanza, a señora do cuarto, mentres tanto, estaba así asomada, mirando, porque era un agente de perros así. Que metendo unha gaivota nunha caixa, a subín para a miña casa, entón, falei cunha asociación que eu sei que recolle as gaivotas para curarlas. Asociación Gobierno de España. Que recollas gaivotas, claro, para cambiar esa batería, Laura, que como non o ves? Van con batería de litio, corazón, por certo, se non sabíades. Moi bien. Porque, por se non o sabedes, a maior parte de asociacións de aves non recollen gaivotas porque as consideran unha plaga. Non recollen gaivotas porque non son aves. É que, Laura, é que te contradices a ti mesma. Moi bien. Entón, eu falei con esta asociación e me dixeron que sorte porque xusto hoxe imos ir o único veterinario en toda Galicia que recolle gaivotas e que as trata. Que pasa? Que esta asociación estaba a aforas de Santiago e eu tiña que levarlle esa gaivota antes do mediodía porque se me acaba de ir. Porque era cando marchaban a ese veterinario e xusto como estaban con tarefas cuidando de outros animais, non podían vir a buscalas. Eu estaba sen coche. E aparte estábamos a maravillosa temperatura de 40 graus porque era agosto. Que para que non o saiba, eu levo moi mala calor. Non será robot, tamén. Me recaliento. Entón, eu procedín a escribirlle a todo o mundo que coñecía en Santiago que tiña coche, pero ninguén estaba, ou ninguén podía, ou estaban traballando. Entón, eu tiven que sair da casa coa gaivota metida na caixa, subir correndo ata un autobús que me ia deixar no polígono de Santiago, porque aí sí que tiña un coche que podía coller. Claro, cando eu estaba subindo a 40 graus, costa arriba, cunha gaivota metida nunha caixa, sudando, me vin de conta de que estábamos en 2021 e era obligatorio levar mascarilla no transporte público, mascarilla que eu non levaba. E a gaivota leva mascarilla? Non me daba tempo. Robot. Non me daba tempo a volver a casa, coller a mascarilla e volver a subir. Entón, dixen, pois a tomar por culo, vou chegar... Antisistema total. O sea, nós somos os conspiranoicos e ela vai por aí. Sí, aquí a negacionistas en a máscara posta. Eu me quedei na parada do autobús, así, agarrando a gaivota, dando voltas, pensando como eu ia convencer o conductor de autobús de que me deixara subir sen mascarilla porque esa gaivota me necesitaba. Era o código, por eso che dixo subir, porque era o código. Esa gaivota me necesitaba. E entón xa podías levar a reparación. Chegou o autobús e o señor debió estar pois ata o carallo de traballar con esa temperatura ou era un agente que oficialista. nin me mirou a cara. Entón eu pasei o fondo do autobús
e me di conta de que todo o autobús estaba cheo de persoas con mascarilla que se estaban dando de conta de que eu non a levaba, non paraban Unha gaivota nunha caixa, además. No, claro, a gaivota non se vía Bueno. e de repente empezou a golpear as paredes da caixa coas patas e as alas. Miraba. Total. Por lo que sea. Que despois de 20 minutos sudando, porque ademais o aire acondicionado dese autobús non funcionaba, eu cheguei ao polígono de Santiago, collín o coche, levei a gaivota á asociación e cando cheguei ali, me din os da asociación, mira, podes facernos un favor, podes levar Mascarilla. estas 3 persoas de Alemania que decidieron facer voluntariado da asociación, podes leválas ao aeroporto Vaya de Alemania. Que curioso. porque levan unha semana aquí e claro, eles pensaban que viñan de vacacións a facer voluntariado, pero de vacacións, e se deron de conta de que había que traballar e non queren seguir aquí, entón podes levarlos ao aeroporto. Entón eu deixei a gaivota, collín a 3 persoas alemáns que eu non coñecía de nada, as levei ao aeroporto. E así lle mandaches a gripe aviar a Alemania. Sin mascarilla. Muy bien. Me gusta. E logo procedín a volver á miña casa. E ser consciente do que pasaba. Sí. Wow. Sabedes que pasou? A gripe aviar. Se acabaron las risas. Non, era demasiado tarde, a gaivota estaba moi intoxicada e se murió. Ou eso che dixeron. Non, era verdad. Pobre gaivota. Fin de la historia. Buah, deixámoslo aquí. Pero entón, o sea, Temos eu escoitara o de persoas ou de homes que vendían a súa muller por camelos no deserto. Pero isto de vender unha gaivota por 3 alemáns, nunca o escoitara. A ver, en según que ano podría ser un bo trato ou Eu creo que saíron gañando. O sea, se levaron unha gaivota. muerta, semi-muerta. E se desfixeron de 3 alemáns. Yo lo veo. Que non querían traballar. No querían traballar. Que ian aí a tomar o sol. Wow. Non sei, iba a dir, como retomar desde aquí, pero claro, es que a min, eu xa propuxen varias veces que as anécdotas de Laura foran unha sección, porque son, o sea, son así, o sea, Son son brutais. un programa. Vale, entonces vamos a hacer directos de anécdotas de Laura, porque de verdad dan para todo. Pero como non nos dá para todo o programa, a pesar de que me encantaría seguir falando desta anécdota, porque teño moitas preguntas que non sei se poderían ser resoltas, por outra parte. Vamos a ir con un quiz moi rapidiño, vale, para non pasarnos de tempo, e que me demostredes que tanto sabedes del mundo de la conspiración, vale? Entonces, imos empezar e imos pasar rapidamente. Primeira pregunta. Cal é o nome da versión maldita, que se falou aquí, do videoxogo The Legend of Zelda Majora's Mask? Link.exe, Skull Kid, Ben Afojado ou a Máscara Maldita? Ben afojado. Pero isto xa o dixetes. Era para ver se estabades atentas. Sí, moi bien. Era para que tiverades un punto asegurado, porque é moi difícil este quiz que preparei eu. Perfecto. Pregunta número 2. Que pasou realmente co Códice Calistino no ano 2011? Foi queimado en misa? Comeu no obispo? Buah, para. Estou-me dando conta de que, ademais de falar de conspiracións neste programa que xa estaba preparado desde hai moito, este programa tamén estivo preparado antes da morte do sumo pontífice. É verdade. Me acabo de dar conta ao recordar esta pregunta. Bueno, conspiración al cuadrado, non volvo a facer un programa porque pasan cosas moi malas, vale? Houve un apagón, morreu un papa. A próxima vez que queirades algún evento catastrófico, mira, doume conta de que tamén levo todo o programa suxeitando isto. Que ninguén sabe o que é. Non sei se decilo. É un maestro auténtico vidente curandero que fai adivinación completa e clara, con 20 anos de experiencia. Se non dis o nome, non pos o teléfono... Non o vou facer. Está ben. Non o vou facer. Pero bueno, que recupera la pareja, el amor e los exámenes. Cando queirades algo de eso, falade comigo. Bueno, dito isto,
foi atopado nun garaxe en Milladoiro ou foi entregado ao Vaticano? A ver, Pero que pensar? aquí hai que dicir a verdade ou... No, que pensedes, e veña que se acaba o tempo, que son 20 segundos. Pero pola performance vou dicir como é un obispo, porque Ajá. me encantaría verlo en plan con coitelo e tenedor cortando así as páxinas Ajá. e dicindo, sabe antigo. A John, min gusta pensar que meteron no Botafumeiro da Catedral de Santiago e que o queimaron ali no Botafumeiro. e que o resto é unha réplica. Bueno, pues resolvemos, a ver se tedes Sí, razón. porque iso é mentira. Iso é mentira. O que vai por agora é mentira. Chan, chan, chan. Pois É foi mentira. entregado ao Vaticano en secreto coa excusa de que Mentira. estaba nunha garaxe de Milladoiro. Mentira. Esta imaxe, claramente distorsionada por parte da Policía Nacional, indica que estaba nunha garaxe do Milladoiro, cando en realidad isto é unha réplica e o original está salvaguardado nas cámaras do Vaticano. Que pasa? Que o Papa Francisco sabíao e toma por culo. Esa é a verdade. Siguiente pregunta. Que animal, ademais do can, é utilizado como fins militares? A galiña poñedora, o golfiño, o botante de Trump ou o mono araña? Clarísimamente o golfiño, porque o can son os recursos terrestres e o golfiño os recursos marítimos. Ajá. Clarísimamente. Yo? En que serie era? Había unha serie que No que Simpsons. andamos pequenos de debuxos que había un golfiño policía e non lembro que serie era. Pero eu lembro un golfiño cun gorriño de policía. Sería Loca Academia de Policía ou algo así. Eu eso non o vi nunca na vida. Bueno, Sí, pues resolverme que se acaba o tempo, Golfiño, veña. Dile o gol. Pues efectivamente era golfiño e isto non é unha conspiración, podedes buscar información porque non só introduciu a Unión Soviética, o exército da Unión Soviética como animal adestrado para buscar minas submarinas, sino que despois adquiriu esta estrategia o goberno de Estados Unidos e o implementan tamén con eses fins militares, sobre todo de identificación de elementos Perdón, submarinos. Sergio, entendo que tes moita presa, pero pareceme fatal que digas a palabra Unión Soviética e non sigues dicindo Unión Soviética. Non se No decían que habían desaparecido y ahora aquí Eso es lo que pensases. entrando na Plaza Roja. Sería guapo, Me abrazo xa por aquí na de Santiago. Pues nada, imos concluindo porque creo que queda unha e isto dá para outro programa, vale? Pero tedes que decir... Podes resumir. Vale. Sergio é a reencarnación de Rasputin, verdadeiro ou falso? Eu digo verdadeiro. Eu Yo- estou super a favor desto. Eu falei disto contigo unha vez. É verdadeiro completamente. Pois efectivamente, Sergio, eu son a reencarnación de Rasputin, non me vou parar a explicalo un montón, pero bueno, para que non coñezades a historia do personaje histórico Rasputin, foi unha persona que tamén era un pouco vidente, curandeira e demais, que se gañou a confianza da zarina de Rusia e acabou entrando como conselleiro de máxima responsabilidade dentro do núcleo interno dos zares e incluso as decisións de Estado se tomaban gracias a ese señor dejado de la mano de Dios con un aspecto desaliñado e que non se enteraba moi ben de por onde lle viña vento. Eso nos quería facer creer que en realidad se enteraba de todo e eu son a súa reencarnación. Xa vos explicarei máis detidamente. Probablemente o único que saiba a xente del é que tiña un pene gigante que agora está conservado en formol. Yo de eso no quiero saber nada. No doy ninguna declaración y no diré nada si no es en presencia del maestro auténtico vidente. Dito isto, nos quedamos en tempo. John, atraco final. Tens que confesar diante de todas que cousa odias sendo galego que puidese ser impopular e con iso despedimos o programa. Adiós, maestro vidente. Se me foi. Que cousa odio sendo galego? Impopular. Impopular. Como os grelos. Odio o marisco. E xa odiaba antes de ser vegetariano. Pero fatal, non aturo o marisco. Que hai mal en concreto.
Algún que che fixera algo, rollo acentola, Non. che che mirou mal ou algo así. Non. Primeiro, non sei diferenciar unha centola dun boi de mar para escarnio de moita xente, non sei diferencialos. E non aturo. Eu lembro hai anos ir a bodas e pasar fame nunha boda galega. Onde se viu iso? Eu con esto teño que dicir que non entendo un pouco a discriminación que hai, porque ao final sinto que o marisco son os insectos do mar e sinceramente non entendo moi ben o proceso que seguiu a persoa que viu un mexillón por primeira vez e dixo "Buah, que rico, ten pinta de que se come". Ou que abriron a cuncha dunha centola e dixeron eu meto aí a cuchara e Le como todo el cerebro. como eso que parece vómito. Que rico, que ganas. Guau. A primeira persoa que viu un berberecho dixo algo con forma fálica, vou non meter na boca a ver a que sabe. Pois sería un fetiche. Bueno, pois con esa imaxe, vale, de xente metendo tenazas e mans no cerebro de animais. Necesito un clip de eso tamén. Sí. E metendo un buen percebe e un berberecho así a palo seco na boca. Quise dicir percebe, non berberecho. Vedes como non sei nada de marisco? Que claro, es que iba a decir eu, claro. Es que O sea, o berberecho fálico, bueno, cada un ao final sabemos que hai moitos tipos de xenitais e non vamos cuestionar que teñen un xenital modo berberecho, pero non me recorda un falo. por favor, normativo. necesito que pagamos unha enquisa de berberecho. Vale, Se Miro Pereira facía as empanadas de berberecho con cascas de cacahuete, eu creo que todo vale. Vale, pues nada, vou sacar un clip para TikTok. Adeus. Entonces, neste vídeo de TikTok, Instagram ou que sexa, váleme poñer en comentarios se berberecho ou percebe. Vale, e dito isto, toca despedir o programa aquí, que se fixo moi curto, pero es que hai que despedilo, porque non nos podemos ir sempre media hora, 40 minutos de máis. Entonces, outro día o que facemos é unha rave, E xusto boicoteamos, nos estricllar. vamos antes nos das conspiracións para demostrar que efectivamente nos silencian. Nos están silenciando. Sí. Por que? Porque non falamos do apagón, non falamos da verdade do apagón. A verdade del perro Sánchez. Non pude dicir a mellor miña... que podemos facer tamén é, se mola moito, facemos unha segunda parte de conspiracións. Se quere venir John, pois facemos unha segunda parte con John, queremos que fale moito máis, e podemos deixalo aí dito. Eu só quero dicir, antes de marcharnos, unha cousa, que é unha conspiración que existe, que é que Xesús Cristo era un home trans. E o cálice no que bebían o sangue do meu sangue que será derramado por vós, era unha copa menstrual. Eu deixo iso aí. Estamos completamente a favor. Vale, Non me comprado. parece Iso unha era. conspiración. Esos son feitos reais. Factos. Vale, pois con estes factos, lembrade que este espazo magnífico é posible grazas, obviamente, a John, grazas a Laura, grazas a min, grazas a Fran, que deixamos o último, pero é moi importante tamén, porque temos o espazo aquí en Twitch en galego e gracias ao Obradoiro Digital Galego. Entonces, non vos esquezades tampouco de seguir a toda esta xente magnífica e o nos, por supuesto, nas redes sociais, de ver o que imos facendo en cada plataforma e pouco máis. Moitísimas grazas outra vez ás persoas que vos pasastes por aquí, vos pasaron un agradable conspiranoico. Contido promocional. Seguide o Recuncho Gamer nas redes sociais, se gostades dos videoxogos, afiliadesvos a Gal, que por 2 euriños e pico o mes podedes pagar para que na Gal fagamos cousas de renta gratas. Xa está. Creo que con iso se Perfecto. Pois eso, e de ver ao Recuncho Gamer, que tamén está John por aí dando o callo cos videoxogos. Doy el callo por dinero. Pero despedímonos con esta canción, vale? E entra a cartela. Doy el callo por dinero. No sé qué y no sé cuánto. Pero a mí dadme
Valuria, o fogar das renegadas.